O concelleiro de Facenda de Boiro explicou que a recentemente aprobada suba da taxa de cemiterios, enterramentos e exhumacións responde á necesidade de actualizar os prezos públicos que databan de 2009. Os precios que se estaban cobrando por este servicio que se presta a algúns veciños, non a todos, a quen ten que facer uso del, eran do 2009, entonces aí van implícitas unha serie de materiales, de manos de obra que estaban valorados ao ano 2009 e o que fixamos é actualizalo ao día de hoxe. Se non se actualiza, que é o que pasa se non se actualiza? Se non se actualiza, o que se cobra por ese servicio non chega para cubrir o servicio. E entonces teñen que ser o resto de veciños que non teñen ese servicio os que teñen que aportar parte dos seus impostos para cubrir ese servicio. No ano 2022, que é o ano pasado, os gastos do servicio foron ao redor de 7.400 euros. E o que se cobrou polo servicio foron 3.200 e pico de euros. Nin o 50% se cubreu co que se cobrou do servicio que se prestou. Eso que significou? Significou que tuvemos que tirar de outros impostos municipales, de xente que non tivo ese servicio, que non fixo uso dese servicio, para compensar esa falta de ingresos que nos produxo o servicio que estábamos a prestar. Que facemos? Actualizar as tasas. Acusan ao Partido Popular de querer enganar a opinión pública, con críticas a unha actualización que cualifican de necesaria e proporcionada. O señor García Dieguez o sabe porque foi concelleiro de Facenda, o sea que o sabe perfectamente e sabe como funciona isto. O que pasa é que quer enredar e quer tratar de enganar ou equivocar un pouco os veciños para leválos ao seu redil, indicando que estamos subindo tasas, que estamos subindo impostos, estamos facendo actualizacións. Advirten, ademais, de que seguirán a revisarse outras taxas municipais para axustalas aos custes reais da situación actual.